Rexeitar as peticións que nos fan nun momento dado tamén é unha boa habilidade social e levámolo bastante mal. Conecta co dereito que temos a dicir non e sin sentirnos culpables. Entón, cando a min me piden un favor, saber que teño o dereito de asumilo ou simplemente de rexeitalo, sin excusas, non teño por que dar xustificacións. Entón, o feito de traballarnos esta habilidade vaime axudar a evitar manipulacións, porque cando unha persoa é moi dada a estar sempre disponible á hora de que os demais pidan favores, facilmente chegamos ás circunstancias nas que sentímonos abusadas realmente polo feito de que están con bastante frecuencia pedíndonos cousas e nós moi frecuentemente decimos que sí a todo, aínda que nos gustaría moitas veces rexeitar facer esas cousas ou rexeitar esas peticións, vale? Entón, ter claro que temos o dereito de rexeitar aquelo que nos piden nun momento dado. Costáranos un pouco ao principio, pero isto vai permitir que cada vez estemos menos expostas a situacións ou circunstancias nas que haxa xente realmente que abusa da nosa boa disposición. Eu sempre plantexo que hai unha alternativa en canto estamos a traballarnos este tipo de habilidade e que unha vez que me piden algo, en vez de rapidamente responder sí, porque é o que estamos acostumadas, pois quizáis darnos o tempo de decir, bueno, pois déixame pensalo e xa che digo algo despois. Ou, bueno, pois dame un momentiño e falamos logo a ver o que decido. Porque realmente non teño por que decidir no momento que me piden xa rapidamente o que eu vai a querer facer. Deste xeito, bueno, pois teño eses minutiños ou ese tempo para reflexionar e pensar exactamente que é o que quero facer. Así que veña, ánimo e a practicar.